Ola, na pasada sesión falamos de tesorería, dos seus libros, de como xestionar os cartos da asociación dos diñeiros. Hoxe non imos falar de libros nin de obrigas formais, imos falar de impostos, de como traballar para que non nos supoñan un problema, do que temos que xestionar e de como debemos facelo. Non imos tampouco a falar da normativa que nos afecta ás AMPAs en xeral, porque xa o falamos noutras formacións e porque aquí imos tratar dun tema moi concreto. Pero como primeiro paso sí que imos falar de normativa tributaria, concretamente da lei do IBE, porque é esa lei a que nos sitúa no lugar que ocuparemos en relación ás nosas obrigas tributarias, porque somos AMPAs, pero sobre todo para o día de hoxe somos entidades sen ánimo de lucro. Que significa ser entidade sin ánimo de lucro? Pois que non pretendemos beneficios da nosa xestión, que non queremos gañar nada, nin beneficiarnos de nada, nin quedar con ningún produto de canto poidamos facer. Porque, inda que semella unha parvada, se non fósemos entidades sen ánimo de lucro, seríamos entidades con ánimo de lucro. Ou seja, seríamos empresas, e supoño que todas temos claro que iso sí que non o somos. Non somos entidades sin ánimo de lucro porque así o digamos. Sómolo porque cumprimos unha serie de requisitos imprescindibles, que son requisitos moi concretos, que son os que a lei do IBE require para as entidades de carácter social, que ven sendo o mesmo, e que son que non temos finalidade lucrativa e que os beneficios que teñamos das nosas actividades teñen que estar constantemente reinvestíndose noutras actividades tamén nosas, que os cargos da directiva non cobran nada por realizar ese traballo, con independencia de que se lle reembolsen como a calquera persoa que traballe para a AMPA os gastos que realizase, e que as socias non poden ser as destinatarias principais do que fagamos, e que tampouco poden gozar de condicións especiais na prestación dos servizos. Entón, a efectos do IBE, que son actividades exentas? Pois sería moi complicado establecer un catálogo de todas as actividades que un AMPA pode facer, pero temos unha consulta da Axencia Tributaria de 2017 que aclara bastante, e cando nos di que están exentos de IBE, ou seja, que non temos que cobrar IBE coas cotas correspondentes desas actividades, as ludotecas, custodias no comedor e a organización de actividades extraescolares, ben sexa directamente ou ben contratándoas con empresas. Non están exentas, pola contra, os servizos de comedor escolar ou a muda dos nenos e nenas con a persoa contratada. Entón, que estamos querendo dicir con todo isto? Pois queremos dicir que non podemos facer actividades comerciais, que é o que levamos tempo dicindo, non se pode vender nada, nin lotería, nin rifas, nin camisetas, nin pastéis, nin nada do que se venda nunha tenda. Que o noso traballo non é selectivo, non traballamos para as socias, senón para a comunidade na que estamos incluídas, no noso caso para o centro escolar, para todas as nais, pais, nenas e nenos dun centro escolar. Que non pode haber diferencias de tratamento entre socias e non socias, e non só económicas, de ningún tipo, a hora de participar nas nosas actividades. Cousa diferente a isto é que as non socias obviamente non toman decisións na asociación, non reciben información por as canles asociativas, simplemente porque non temos información sobre eles e non podemos enviarlles nada, non poden tampouco cuestionar o que facemos ou solicitar ver a información dos nosos libros, acordos, etc. Pero participar nas actividades sí que poden e sin ningún tipo de límite nin traba. E se aínda así somos tan túzaras que nos empeñamos en non cumprir a norma e continuar diferenciando socias de non socias e deixamos de ser unha asociación sen fins de lucro, pois entón teríamos que cobrar IBE en todo o que fixeramos. Teríamos que xestionar en consecuencia todas as obrigas formais do IBE, libros, declaracións trimestrais, contabilidade. Teríamos, en consecuencia, que aboar o IBE que resultase das liquidacións correspondentes. E tamén entraríamos de cheo no imposto sobre sociedades. Iso vámoslo ver inmediatamente. Que é o imposto sobre sociedades? Pois o imposto que pagan as persoas xurídicas como a nós cando desenvolven actividades comerciais e teñen un beneficio. Ben, podedes pensar, nós non desenvolvemos actividades comerciais e non temos beneficios, non? Entón xa está, xa non temos ese imposto. Pero coa normativa de sociedades isto non abonda.
A normativa do imposto inclúenos especificamente no seu ámbito de actuación, ou seja, cando di quen ten que presentar a declaración inclúe as asociacións. O resultado no noso caso sería sempre 0 euros a pagar, pero é que simplemente o feito de ter que facer unha declaración de sociedades e de ter en consecuencia que levar os libros que ese réxime pide é enormemente complicado para unha asociación como as nosas, aparte de que nos metería nunha hipotética revisión constante por parte da Axencia Tributaria que non é desexable polo lío que trae. A propia normativa do imposto establecenos unha vía de escape para a presentación para liquidalo, para facer esas declaracións, pero non é de calquera maneira. A normativa declara exentos algúns dos nosos ingresos, pero claro, está na nosa man que eses ingresos que son exentos sean tamén todos os ingresos que teñamos, que non teñamos outros, porque se hai máis ingresos que non están exentos, eses sí estarán incluídos no imposto. Que ingresos están exentos do imposto sobre sociedades? Pois é unha catalogación moi concreta. Son os que veñen das nosas actividades, das que constitúan o noso obxecto ou finalidade concreta, están nos nosos estatutos, pero podemos entender que estamos falando das cotas aos socios, ordinarias ou extraordinarias, e das cotas de actividades extraescolares. Están exentos tamén os ingresos que proceden de adquisicións ou transmisións a título lucrativo, ou seja, as que moven cartos, sempre que se fagan en cumprimento da nosa finalidade. Por exemplo, se nos ceden gratuitamente un local, que é algo que impositivamente é un ingreso, aínda que non haxa movimento de fondos, neste caso está exento porque vaise dedicar ese local á nosa función. E tamén están exentos os que proceden da venda de bens propios, sempre que ese produto volva a investirse en novos bens propios. O exemplo máis fácil disto é cambiar de ordenador e entregar o ordenador vello a cambio como parte do pago. Iso antes facíase moito, agora é máis raro, pero bueno, hai outras circunstancias nos que se pode facer. Ahora ben, o imposto de sociedades di, vale, estes ingresos non están exentos, pero ademais tes outro límite, porque para seguir fora do imposto temos que ter un máximo de ingresos de 75.000 euros ao ano, que dentro desos ingresos non haxa máis de 2.000 euros de rendas non exentas e que esas rendas non exentas estean sometidas á retención, o que quere decir na práctica que só poden ser xuros bancarios das nosas contas. Ou seja, para non toparnos co imposto de sociedades, temos que ser asociación sin ánimo de lucro, por suposto, non temos que chegar a ingresar 75.000 euros ao ano, falamos de ingresos e non de beneficios. Este límite é se sumamos todo o que entra na conta, veña de onde veña. Temos que traballar só no noso ámbito de actuación e non temos que andar procurando cartos onde non debemos procurarlos. Resumindo, se os nosos ingresos non chegan aos 75.000 euros e veñen só de cotas, doazóns, subvencións, cotas de actividades extraescolares e xuros bancarios, se os beneficios volven aos fins da AMPA, se os cargos da directiva non cobran, e se non facemos distincións entre socias e non socias, non imos ter ningún problema coa Axencia Tributaria. Ben, estamos xa ou quedan máis obrigas tributarias? Pois tributarias, no senso de termos que liquidar algún outro imposto, non hai máis que falar. Obviamente, teremos que pagar taxas se requerimos algún servizo que as inclúa, pagaremos IVE cando pagamos unha factura como calquer outro consumidor final, ou pagaremos calquer outro imposto municipal ou autonómico que nos cadre, pero xa non por ser AMPA, sino por ser consumidoras como calquera cidadán ou persoa xurídica. Así que máis obrigas liquidadoras e das que se derive unha obriga de pagamento de impostos non temos. Pero sí temos outras que teñen que ver con o noso carácter de persoas xurídicas, de asociacións, e que son, concretamente, a obriga de practicar retencións de IRPF e a obriga de facer declaracións informativas. Nos dous casos, farémolas ou non dependendo das circunstancias. Imos a contalo. A obriga de practicar retencións de IRPF. Se facedes algún pagamento dunha factura na que se inclúa unha contía de IRPF que debedes reter, ou sexa, non pagar, porque así vos lo diga quen emite a factura, teredes que ingresar ese IRPF na Axencia Tributaria no prazo que corresponda. Os ingresos na Axencia Tributaria fanse sempre ao finalizar o trimestre natural, nos 20 primeiros días seguintes,
Ou seja, se a factura con retención pagástela no primeiro trimestre, que é xaneiro, febreiro e marzo, ingresarase a retención do 1 ao 20 de abril. Se a factura con retención a pagastes en abril, maio ou xuño, ingresarase do 1 ao 20 de xullo, e así sucesivamente. Que contía tedes que reter? Pois a que vos poñan en factura, porque pode ser un 7 ou un 15%. Vos non tedes por que saber en que casos é un 7 e en que casos é un 15. Fiádesvos de quen vos faga a factura. Simplemente, iso sí, facede vos o cálculo, porque a xente é bastante toupa calculando e se fanse facturas moi extrañas. Por lo menos controlade que as sumas e as restas funcionen e sexan correctas. Tamén pode ser que, como falamos na formación de tesorería, pagarades a alguén a través dunha certificación. Neses casos, tedes que practicar sempre unha retención do 15% e ingresala na Axencia Tributaria como no caso anterior, con os mesmos prazos e procedementos. Xa sabemos entón por que se retén e cando se ingresa. O que vos falta é saber como se ingresa, porque a Axencia Tributaria traballa sempre por modelos concretos. Neste caso, tedes que utilizar o modelo 111 para facer o ingreso. Pero neste modelo, só poñeredes que recibestes unha contía e que ingresades esa contía. Semella que falta algo, non? Pois imos a por el. Claramente, entramos xa nas obrigas informativas. Falta, no caso anterior, dicirlle de quen son os cartos que retivestes e que agora ingresades, porque ese diñeiro está ingresado por vos a conta de outra persoa da que fixe a factura ou a quen lle fixestes a certificación. Isto é para entendermos como a nosa nómina. A empresa ingresa por nós na Axencia Tributaria unha retención mensual e logo declara que a fixo a nome noso. Por iso, cando imos facer a declaración da renda, aparecenos unhas retencións que son un imposto que xa fomos pagando durante o ano. Neste caso, somos nós quen fai esas retencións, porque nos presentan unha factura con esa intención ou facemos unha certificación e, en consecuencia, temos que informar a Axencia Tributaria de a nome de quen pagamos. Temos que dar datos. E aquí entramos na primeira das declaracións informativas, que é o modelo 190. O modelo 190 é un resumo anual que se presenta no mes de xaneiro de cada ano referido ao ano natural anterior, no que indicamos a quen corresponden as cantidades que fomos ingresando nos sucesivos modelos 111 que presentaramos. Aquí non pagamos nada, só informamos. E se non presentamos modelos 111, tampouco presentamos un modelo 190. Necesariamente van uns cos outros. O segundo modelo informativo que imos presentar é o modelo 347, que é outro resumo anual no que temos que declarar as persoas físicas ou xurídicas coas que mantivemos unha relación económica que supere os 3.005 euros con 6 céntimos no ano natural anterior. Estos 3.005 con 6 céntimos, que é unha cantidade totalmente ridícula, ven da conversión de pesetas en euros alá hai 20 e tantos anos. Comúnmente se fala de relacións de máis de 3.000 euros e punto. Tanto nos ten que falemos de ingresos como de gastos, porque temos que sumalos, pero non entre sí. O sea, temos que declarar se alguén nos ingresou máis de 3.000 euros ou se con alguén gastamos máis de 3.000 euros. Pode ser a mesma empresa coa que manteñamos relacións dun tipo e doutro, pois entón declararíamola nos dous lados, como 3.000 euros de ingresos e 3.000 euros de gastos, ou a cantidade correspondente, obviamente. Esta declaración preséntase en febreiro de cada ano relativa ao período xaneiro-decembro do ano anterior. Pensaredes moitas de vos que é unha contía elevada, pero non o é. É moi doado que as AMPAs teñan algún provedor ou algún ingreso que supere ese importe, e só con ter un xa hai que facer esa declaración. Ten en conta, ademais, que as subvencións tamén entran aquí. Entón, se tedes algunha subvención de 3.000 ou máis euros, tedes que incluíla. E ten en conta, sobre todo, que esta é unha declaración cruzada. O sea, se alguén vos facturou máis de 3.000 euros nun ano, vos tedes que declararlo como provedor e el ten que declararvos como cliente. O sea, el vai facer o seu 347, polo que a Axencia Tributaria enseguida sabe se hai unha das partes que non o declarou. E tamén cruza os datos. O dato que vos declaredes ten que ser o mesmo dato que el declara en relación a vos. Se a diferencia de datos é a que dá lugar a inspeccións, etc., pero iso non é un problema, pode haber erros. Pero non presentalos sí, dá lugar normalmente a multas que non é que vos vayan a deixar
sin fondos, pero son multas importantes e, sobre todo, absurdas por non cubrir un impreso que é fácil, non? Iso sí, se declarades a alguén no 190, esa persoa e eses importes non se declaran xa no 347, non? Pode ser que, eso sí, que esa persoa teña facturas con retención e facturas sen retención. Trátanse separadamente. As con retención súmanse para o 190 e as sen retención súmanse para o 347. De acordo? Un último apunte informativo sería falar do modelo 036. Cando necesitedes modificar algún dos vosos datos na Axencia Tributaria, informar dun cambio na representación da AMPA, de que ides comezar a practicar retencións, de que cambiastes de nome, de que cambiastes de enderezo, todo iso faise a través do modelo 036, xa nos aporta de entrada coa Axencia Tributaria. A EAT non lle podes enviar escritos, non lle podes enviar mensaxes. Coa EAT te relacionas a través de modelos sempre, non? O modelo 036 é o típico modelo no que perdes o tempo, porque é un modelo que cobre infinitas posibilidades, un modelo moi grande e moi longo, pero que despois resulta que ti só vas cubrir tres casiñas, tres celas, dentro do modelo en xeral. É doado de facer, pero require calma, o sea, require poñerse con algo de tempo e lelo con pouco de detenimento. Dous comentarios e remato. O primeiro moi importante e sorprendentemente é algo que debería estar absolutamente normalizado, pero non o está. As relacións coa administración e coa Axencia Tributaria fundamentalmente, porque foi das primeiras en exixilo e é absolutamente estricta niso, realízanse sempre dun xeito electrónico. Non pode un librarse diso. E para relacionarse con a administración dun xeito electrónico tedes que ter un certificado digital. A nome da AMPA, a nome da persoa que teña a presidencia da AMPA, pero a nome da AMPA, esa persoa funciona como representante, e dun xeito actualizados. Eses certificados teñen unha validez de 2 anos, hai que renovalos constantemente, pero é imprescindible que teñades esa funcionalidade ao día. É algo moi sinxelo de conseguir, non é complicado, pero é necesario constantemente. Tanto na Axencia Tributaria, do que falamos hoxe, como diante do resto das administracións que tamén vos exixen esa tramitación electrónica, tanto para tramitar impostos como subvencións, inscricións, recoller notificacións, etc. Importante tamén entender que as declaracións tributarias refírense sempre a períodos anuais, ano natural. Aquí o curso escolar non serve de nada. Así que ted organizada a vosa tesourería para poder obter rapidamente os datos referidos a ese ano natural. Lembrade que se queredes que o exercicio económico sexa ano natural, podedes facelo aprobando na Asamblea Xeral e modificando estatutos se estes indican outra disposición. Pero iso é algo que hai que pensar porque ningunha das dúas opcións é perfecta, non? Como hoxe en día todo se leva por follas de cálculo, non é tampouco moi complicado fusionalas unha vez ao ano. E se utilizades un programa de xestión, normalmente tamén teñen as dúas opcións e vos poden informar da xestión por ano natural ou por curso escolar. Comprobad, se ides contratar un programa, contratade que teña esas dúas funcionalidades para non ter que andar facendo contas logo nunha folla de cálculo accesoria, non? Lembrade, iso sí, que o libro de contas é un só, que é o que teñades acordado por ano ou por curso. Calquera outro arquivo que poidades utilizar é un arquivo válido, pode ser un arquivo cómodo, pero non é o libro de contas da asociación. Remato entón. Agradezovos a vosa atención, lembrovos que estamos sempre ao vosso dispor na nosa web e nos teléfonos e medios de contacto que ali se indican, que temos aberto un apartado de preguntas frecuentes que é moi útil para unha boa parte das dúbidas máis cotiáns das AMPAs, e que ademais agradecemos que esas preguntas frecuentes nos axudedes a ampliálas, enviando novas preguntas que, se son de alcance xeral, incluirémolas nese apartado. Hoxe falamos de fiscalidade, que é un tema que sempre mete medo a xente que non está feita a xestionalo. E está ben, neste caso está ben ter medo ou polo menos terlle respeto, porque dá problemas. Hai requerimentos, hai sancións, etc. Pero non ten por que dalos se se leva ben.
Informadevos correctamente ata que saibades facelo ben. Chamádenos, por suposto, sin ningún problema, e restringide o acceso a asesorías porque é un sobrecusto para a asociación a veces elevado e que non soluciona máis que un problema puntual, pero hai que volver a recorrer a él se non aprendemos. Non busquedes atallos. Estamos fartos de ver que hai AMPAs que a persoa que lles emite unha factura con retención a chaman e lle piden: oye, non me podes quitar isto daqui para evitarme facer unha declaración. Non fagades iso porque el ten a obriga de facer esa factura e vostedes a obriga de recollela e de tramitala correctamente. Isto non é complicado, só hai que coller o truco, levalo con orde de rigor, son un par de impresos nada máis ao ano, non é complicado, non é difícil, pódese facer, e nós estamos aquí. Chamade cando queirades e axudaremos en todo o que poidamos.